Ola, cascarelleiros, sendo cal é o motivo polo que facemos esta serie de vídeos, non podía faltar algún de curiosidades referidas ao Día das Letras Galegas, comezando por cal é a razón de que se celebre precisamente a data do 17 de maio e non calquera outra data. A resposta tédela nesta imaxe. Como vedes, o 17 de maio de 1863 é a data na que Rosalía de Castro dedica a súa obra primeira, Cantares Gallegos, a Cecilia Bol de Faber, tamén coñecida como Fernán Caballero. Segundo os académicos que propuxeron a idea de iniciar esta celebración á Academia, é a primeira obra maestra da literatura galega contemporánea. Por iso, propoñen que no seu centenario, é dicir, o 17 de maio de 1963, se instaure a celebración do Día das Letras Galegas cada 17 de maio. En palabras destes propios académicos na súa proposta, contaríase así, pero por vir, cunha xornada oficialmente dedicada a honrar os nosos libros. O día 17 de maio de cada ano viría a ser a data destinada a recoller o latexo material da actividade intelectual galega. Así que xa o sabedes, desde o 17 de maio de 1963 vimos celebrando esta data. Veremos algunha curiosidade máis en vídeos sucesivos. Ata outra.